Uns 800 viticultores poden beneficiarse das axudas destinadas á conservación da contorna paisaxística e loita contra a erosión nos viñedos da Ribeira Sacra, ás que Medio Rural destinou máis de 1,3 millóns de euros. A través destas achegas búscase favorecer unha actividade senlleira na zona que contribúe á conservación da paisaxe e a cal ten tamén a súa repercusión social e turística. O mantemento desta paisaxe singular é clave para conseguir que a Ribeira Sacra sexa declarada Patrimonio da Humanidade da UNESCO. As axudas serviron para subvencionar o cultivo de vide en Socalco de Pedra, onde o traballo se realiza de forma mecanizada, cunha superficie beneficiaria de 520 hectáreas e para o cultivo de vides en socalcos ou mediante traballo mecanizado con 291 hectáreas con achega aprobada. Concedéronse achegas para parcelas localizadas en 16 concellos dos 20 totais que forman parte da DEO. Estas axudas forman parte dun paquete de medidas de apoio aos viticultores desta denominación de orixe moito máis amplo e que se puxo en marcha o pasado ano ante o contexto internacional de excedentes de viño tinto. Dentro dese paquete incluíronse outras accións como as axudas para a destilación de crise, unha maior divulgación e formación sobre as oportunidades e correxime da PAC de cultivos leñosos en terreos con pendentes, ampliación de campañas de promoción e as subvencións para facilitar a recollida de uva.